Benvidos, benvidas ao mundo de Pilar Aimara, hoxe para falar dunha convocatoria que eu entendo que é moi importante. Esta convocatoria, seguramente xa conocedes os cartaces porque andan por aí, con unha explicación pois moi clara do que nos toca vivir hoxe en día, que eses recibos, esas facturas da luz, esa subida do gasóleo, esas queixas que temos todos no día a día. Hoxe, para falar desta convocatoria, pois está con nos Noa Presas, deputada do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galiza. Moitísimas gracias, Noa, boa tarde. A ti por convidarnos. Bueno, pois nada, explíconos de que vai esta convocatoria, por que decidides agora facer esta convocatoria e un pouco as medidas que propoñedes. Ben, desde o BNG estamos moi preocupadas, como calquera galega ou galego, pola situación que estamos a vivir como país. Levamos unha serie de meses, máis ou menos desde mediados do 2021, vendo como cada mes todo é máis caro. Isto notámolo calquera de nós cando imos ao súper, cando enchemos o depósito do coche para traballar ou cando nos vén o recibo da luz. E o que acontece é que esta situación vén de recrudecerse agora, ademais, coa situación da guerra de Ucraína, aínda que viña de antes, e vemos que tanto o Goberno central como o Goberno da Xunta, aínda que timidamente nos últimos días anunciaban e tomaban algunha medida, pois non están actuando como deberan. E nós, pois, basicamente, o que queremos co esta mobilización social é incrementar a presión para que se tomen medidas efectivas porque isto que estamos vivindo, que pode parecer moi abstracto cando dicimos que vén de saír o dato do IPC que chega case ao 10%, é algo tan simple como pensar que somos un 10% máis pobres que hai un ano. E ademais, aquí en Galiza estase dando unha situación moi específica, que é que mes a mes, comparemos os datos por mes ou por ano, temos unha inflación superior en Galiza. Iso quere dicir que nos estamos empobrecendo máis rápido que o resto do Estado e hai que ter en conta pois que temos das pensións máis baixas e tamén pois uns salarios que de media teñen 600 euros menos de ingresos que os da media do Estado. Polo tanto, entendemos que non se pode consentir esta situación, que non podemos consentir que nin a pandemia da COVID nin agora esta crise dos prezos sexa unha coartada para empobrecernos e para recortar dereitos, e que é máis necesario que nunca sair á rúa. Por iso convidamos a todo o mundo a acudir este próximo domingo 3 de abril ás 12 da mañá a Santiago de Compostela para protestar e para pedir que se tomen medidas que protexan especialmente pois a xente máis vulnerable ou os sectores máis castigados, como son o mar ou a pesca. Noa, eu estou vendo neste folleto as propostas urxentes do Bloque Nacionalista Galego. Eu estaba revisando un pouco as hemerotecas, non? Estanos dicindo que isto está provocado efectivamente pola guerra de Ucraína e parece que queren focalizar que o problema é única e exclusivamente provocado por iso, pero realmente o Bloque Nacionalista Galego xa levades moito tempo chamando a atención sobre, por exemplo, o tema enerxético, o tema dos eólicos, o tema das facturas da luz. Propuxestes no Parlamento de Galicia en varias ocasións unha, como lle chamades? Unha cuota específica, non? Unha factura específica para os galegos e galegas. En que quedou todo isto? Que fixo o goberno galego durante todo este tempo? Moveuse porque o señor Feijóo critica ao goberno central, pero está claro que aquí tamén había posibilidades de moverse, non? E de cambiar cousas. Basicamente, o goberno galego está centrado na operación salvar as siglas do Partido Popular e únicamente o que se dedica é practicamente pois a buscar culpables de cuestións que podría solucionar, non? Entón, cando non culpa ao propio BNG, pois culpa ao goberno central. E o certo é que non exerce o autogoberno que temos, que é limitado, que nós desde logo como nacionalistas aspiramos a que se mellore, pero desde logo non o emprega para atallar esta crise. Podemos poñer múltiples exemplos. Seguen Moi limitados á hora de reclamar dereitos como que Galiza teña unha tarifa eléctrica galega, como estamos a defender desde o BNG, porque somos produtores excedentarios, somos líderes en renovables e, polo tanto, pois neste contexto de crise enerxética, o lóxico sería que esa riqueza natural revertise a favor dos galegos e galegas. Pero o Partido Popular, pois cegado polo seu centralismo, limítase a vetar este tipo de propostas. E, por exemplo, temos como nos últimos tres consellos da Xunta, 3 semanas, o Partido Popular leva dedicándose a facer de tertuliano, comentar a realidade, a valorar a sucesión de Feijóo, a buscar culpables e, por exemplo, non arbitra medidas para protexer a xente deste país da pobreza enerxética. Houbo este xoves pasado un consello da Xunta e dicían que por fin ían sacar as axudas complementarias do bono térmico, veremos se é certo, pero temos pouca confianza en que iso sexa suficiente. A líder do Bloque Nacionalista Galego, a Ana Pontón, acusaba ao señor Núñez Feijóo de facer propaganda, porque moitas das medidas que estaba anunciando e que se estaban anunciando bombo e prato, finalmente non saían publicadas no DOGA, non? Efectivamente, supoñemos que este venres día 1 sairá algunha cuestión publicada, entendemos que por presión, pola presión dos colectivos sociais, da nosa propia mobilización e porque no pleno a semana que vén terán que votar propostas concretas e xa é unha situación insostible para o goberno galego, pero desde logo o que fan é basicamente propaganda. Poño outro exemplo, nós entendemos que a situación que está vivindo o sector agrogandeiro e o sector do mar no noso país é absolutamente extrema e creo que hai que arbitrar axudas directas urxentes. E de momento, pois o goberno galego solo fala de dar créditos e de facilitar cuestións como a modernización da maquinaria, que son iniciativas pois que en algún momento poden ser necesarias, pero que nun momento de urxencia, evidentemente, se ti estás pensando en pechar a túa explotación láctea, non te vas poñer a renovar a maquinaria, non? O que necesitas é unha axuda para poder pechar este mes, para poder sobrevivir no inmediato. Por iso, desde o BNG traballamos nesas dúas vías, propostas urxentes para esta coxuntura, algunhas delas mesmo poden ser temporais, como rebaixas puntuais no IVE da enerxía, porque nós entendemos que ten que ter un prezo básico porque é un ben básico, e logo tamén pois, propostas máis a medio prazo, máis estruturais, para que a nosa economía sexa menos dependente de factores externos e tamén, bueno, pois se vaia descarbonizando e vaia avanzando, non? Mira, Noa, a min dáme a impresión de que hai un pesimismo en xeral, non? E de que parecía que a xente estaba dicindo que ninguén se move, que non salimos á rúa despois, por outra parte, xente que dice que sair á rúa non vale para nada. Vós optades por, de algunha forma, subir a autoestima, non? Isto de fagámonos valer e que hai alternativas é unha aposta clara pola nosa autoestima, polo noso, digamos, poderío como pobo e demais. E tamén, por outra banda, apostades claramente polo público, non? Fronte á privatización, estades presentando estas medidas de urxencia como algo fundamental esta aposta polo público, non? Efectivamente, en primeiro lugar, quen non se move non se defende. Non somos partidarias no BNG diso, entendemos que a presión social é fundamental, que durante a pandemia nos intentaron inculcar que isto é unha praga bíblica, que non hai nada que facer, que a única solución é que esta nova crise recaia sobre o lombo da clase traballadora e recaia sobre Galiza como país, e nós dicimos que non, que nos temos que facer valer, que somos un país rico, que hai alternativa e que detrás de todo o que estamos vivindo hai decisións políticas e, polo tanto, temos que mobilizarnos para que se tomen outras decisións políticas, porque a experiencia dinos que sempre que nos movemos acontece. Poño un exemplo, cando vimos os primeiros picos de subida da luz, dicíannos que non se podía rebaixar puntualmente ningún imposto, nin abaratar nada, e ao final fíxose. É certo que isto foi superado e agora é necesario tomar outras medidas. Ou, por exemplo, cando as mascarillas non se podía baixar o prezo e ao final púidose porque a xente protestou, non? Como isto, milleiros de cousas. E por outra banda, efectivamente, desta crise temos que aprender a importancia dos sistemas públicos e do control público dos ámbitos estratéxicos, porque moito do que está acontecendo hoxe non pasaría se non se tivesen privatizado ámbitos tan importantes como a enerxía. Claro, agora vemos que ten que reunirse Pedro Sánchez coas grandes eléctricas para pedirlle, por favor, que non sexan moi malas, no lugar de controlar directamente cales son os seus beneficios e de limitar o prezo que nos están impoñendo, non? Se pensamos nas grandes instalacións do noso país, desde a central térmica das Pontes, que volve estar en funcionamento, ata os nosos encoros, vemos como en moitos casos pois aí había un ben público que foi privatizado, non? Noa, por último, nada, unha mensaxe para toda a xente que nos está vendo. Xuntas somos máis fortes, polo tanto, apostamos por que este domingo deamos unha demostración de que este é un país vivo, de que hai solucións políticas se hai vontade política e que, polo tanto, pois este país non se resigna e non imos permitir que esta crise da suba de prezos e que as consecuencias da pandemia recaian outra vez máis nin sobre as clases populares nin sobre este territorio que está vendo como cada vez é máis espoliado e máis atracado a man armada. Polo tanto, hai alternativa, fagámonos valer, saiamos á rúa este domingo. Moi ben, pois xa sabedes, manifestación nacional o domingo 3 de abril ás 12 horas en Santiago de Compostela, na Porta do Camiño, na Praza 8 de Marzo. Noa Presas, deputada do Bloque Nacionalista Galego, moitísimas grazas polo teu tempo. A vos, un placer, ata outra.